O 1 de novembro de 2003 falece Xela Arias por mor dun ataque ao corazón. Unha das súas máximas que seguiu na vida e na escrita é que tiña como regra vital a independencia. Agora veñen os de quinto A cun vídeo titulado Letras galegas mesturadas, no que nos presentan unha composición de títulos de obras de autores homenaxeados en letras galegas doutros anos.